Ola, boas a todos. Hoxe encontrámonos outra vez máis aquí para facer outra vez máis esta serie de movimentos sempiternos e que mellor forma que facelo cunha das xogadas máis incribles que vira na miña vida é a denominada Inmortal de Bixanán, o primeiro campión indio da historia do xadrez. Entón situámonos no ano 2013, cun duelo absolutamente espectacular. Vixianan contra un fortísimo armenio Levo Aronian que nese tempo xa tiña 2805 puntos de elo, é dicir, un choque completamente de titáns. Encontrámonos, polo tanto, no Tata Steel Masters, neste torneo absolutamente de élite, situado en Holanda, en que se enfrentaban estes dous xogadores. Vou vos dicir que o torneo acabaron segundo e terceiro respectivamente. Segundo Levon Aronian, terceiro Vixianan e quen gañou, o de sempre, Magnus Carlsen. Nesta partida estamos neste momento no movimento número 15 tras unha serie de apertura totalmente normal, no que a cambio do contraxogo o negro deixou comernos este peón de H7. Pero que a xogada de agora é absolutamente magnífica. Vixianan consciente de que Levon Aronian ten problemas co rei, porque a pesar de que podamos pensar de que o rei negro está moito máis inseguro que o branco, é ao revés. E aproveita cunha xogada absolutamente fermosísima. Alfil C5. Alfil C5 é unha xogada absolutamente espectacular. Por que? Que sucede se, por exemplo, a xogada que queremos facer é capturar, sen pensalo dúas veces? Pero o problema é que ven cabalo por e agora hai dous problemas aínda que son máis grandes do que parece. O primeiro é a captura do alfil. Obviamente, recuperamos peón e recuperamos o material. Entón, as negras están completamente ganadas. Que sucede, por exemplo, se poñemos o alfil en E2? Pois que agora ven este jaque que é completamente duro. É moi complicado evitalo. Por que? Se metemos rei H1, ben, instantaneamente cabalo F2. Se rei G1, aquí ven a xogada magnífica, mate completamente temático, rei H1, dama G1 jaque, só podemos capturar ca torre e viría o mate en F2. Polo tanto, vemos que estas xogadas non se poden facer. Podemos pensar, oye, que sucede se en vez de botar o rei H1, rei G1, cando o cabalo vai a F2, capturamos coa torre? É que está completamente perdido igual, porque aparte de recuperar o material, é que estamos ameazando este mate en G2 e as consecuencias van ser terribles, porque podemos defendelo, pero despois do peón por... Bueno, neste caso xa estaría caendo a dama, perdón. Entón, as consecuencias deste acto serían prácticamente iguais que o que sucedeu, que é a derrota de Levon Aronian. Entón, consciente de que ese alfil non se pode capturar de todas as formas, pois nesta situación que Levon Aronian xa sabía que era certamente perigosa, escolleu esta xogada, un alfil E2 que realmente non cambia a posición nin a mellora. Por que? Porque os problemas siguen estando. Os problemas que vos ensinei nesta anterior movimento siguen igual. É dicir, esta dama, o obxectivo dela é dar o jaque en D4. É o que vai conseguir Vixianan cunha xogada absolutamente magnífica. Unha xogada absolutamente espectacular. Deixo-vos un momento para que entendades a posición e dígovos, o tema é o peón de D4. Entón, a xogada que fixo é cabalo de E5. Unha xogada increíblemente preciosa. Increíblemente. Por que? A idea, obviamente, non podemos capturar deste peón, porque estaríamos en jaque, e
obviamente podemos capturar deste peón. Vamos a ir pouco a pouco. Que sucede se facemos a xogada máis habitual ou que todos pensaríamos, é dicir, voume comer este cabalo? Pois que viría jaque mate en 4, é dicir, entramos outra vez en D4 e seguiríamos co mesmo plan. Seguiríamos co mesmo plan de facer ese cabalo F2 que vai ser totalmente catastrófico. Entón, aquí as negras, conscientes de que iban gañar, fixeron un movimento totalmente espectacular. Sacrificio. Primeiro de alfil, non nos olvidemos, este alfil de C4 era sacrificado e despois sacrificaron outra peza. Este cabalo en E5 tamén está sacrificado. Pero Levon Aronian, consciente da gravidade da posición, decidiu facer esta xogada un cabalo por que completamente tamén aspira a non ser unha boa xogada porque fai o jaque co alfil, protéxese e despois come a peza. É dicir, ese sacrificio pasa a ser completamente malo porque hai unha peza xa colgando, este cabalo está colgando, o ataque das negras non pode ser mellor porque sigue renovando ameazas e a posición vai acabar mal como veredes. Cabalo por, neste caso, e xa tira unha xogada completamente preciosa co obxectivo de dar mate en H2. Tedes que ter en conta o poderosísimo que son estes dous alfiles, que próximamente veremos na partida. Intenta quitar o cabalo para atrás, ataca o cabalo, renova a ameaza, neste caso Levon Aronian, co obxectivo de que ese cabalo que é tan poderoso quitalo desa zona. Cabalo por, aquí neste momento non hai nada que facer, está todo morto porque a circunstancia é que calquera xogada que fagas, isto está clavado, todo está clavado basicamente, e aquí esta xogada tamén maravillosa que encontrou co obxectivo de dar jaque mate rápido, porque se a continuación neste momento rendiuse, a continuación podería ser a mesma de cabalo de 5, cabalo, alfil por, dama por e peón por. Entón, neste caso, Vichy Annan fai unha das mellores partidas para levarse un punto no Tata Steel Masters do ano 2013 e deixarnos para a historia esta magnífica partida. Un saúdo.